Un cefalópodo que admite moitísimas formas de cociñalo, temos o de sempre cocido, pódese facer en empanadas, pódese facer en revoltos, pódese facer, hai xente que o fai con alubias, pódese facer de mil maneiras. Sartén, cocido, dá moitísimo xogo unha vez cociñado, cocido, incluso frito, é un produto moi noso e que dá moitísimo xogo. Xosé Ramón prepáranos unha cazola de polvo con mariscos. O segredo para poder adaptar este molusco a calquera receita está en cocelo, pero non pasalo moito para que así admita novas preparacións sen desfacerse. Aquí está o resultado. É un produto que nos deixa facer o que queiramos. Desde que está cociñado podemos facer con el 50 cousas distintas. Neste caso é unha cazola con mariscos e leva pulpo. A mestura é o que dá o gran sabor e a calidad. Neste outro restaurante tamén nos prepararon varias alternativas ao polvo á feira. Témolo á feira, que é como un produto estrela do local, despois temos o ajillo, temos a parrilla, temos, ahora desde fai pouquiño, temos unha ensaladilla que leva pulpo tamén. Con todo, o clásico é o que máis triunfa. Indudable, o sea, aquí polo menos o da feira. A xente pídenos o polvo de sempre é o que menos pide a feira. E malia que o polvo á feira é o máis solicitado, por se lles parecen poucas alternativas as que nos ofreceron nestes restaurantes, tamén o poden preparar a mugardesa nunha caldeirada ou metelo nunha pizza.